Falar da revolta sin Marmiñas, pois que mellor que o noso convidado hoxe a Bailando con Reis e Raíñas, pois temos con nós a Carlos Barros Guimeráns, non? El é enseñeiro, historiador, doutor en Historia Medieval pola Universidade de Santiago de Compostela e actualmente director e fundador de Historia a Debate. Hoxe, pois non imos debatir moito, porque o que nos toca máis ben é escoitar ao mestre, non? Que tal, Carlos? Benvido a Bailando con Reis e Raíñas. Aquí estou, ao que mandes. Que son, explica de primeiras, non? Vimos tratar de utilizar a linguaxe máis sinxela posible, pero que son as revoltas irmandiñas e cal é o motivo da súa orixe e a quen enfrontaron? Vamos a ver, hubo tres grandes revoltas irmandiñas, unha que sempre se di que foi a primeira, tamén se di que dunha maneira inapropiada, creo que foi fusqueña, pero non é así porque ese nome, mal nome, está solamente documentado para a terceira, que foi a grande revolta. Entonces decía, en 1431, unha revolta que hubo, se iniciou nas terras de Andrade e conseguiu o apoio de vasalos do bispado de Mondoñedo e de Lugo, non? Logo hubo unha segunda moi pouco conocida en 1451 que se chamou a Revolta dos Portos, aparece a noticia dela no preito Tavera Fonseca, tivo lugar nas Rías Baixas, sobre todo na ría de Pontevedra, na ría de Arousa, e disque, segundo as testemuñas do preito de Tavera Fonseca, que foi a primeira que derribou fortaleza. Eses son dous ensaios de tipo territorial, un no norte e outro no sur de Galicia, que xunto con outros ensaios pequenos dende ao longo do século XV foi como os non sei, os afluentes que van cara ao mar, conclúen, dan lugar, digamos, á gran revolta ou revolución irmandiña que ergueu un poder autonómico cuase independiente en Galicia durante os anos 1467 e 1469, derribou prácticamente a maioría das fortalezas do reino e impuso o impago das rentas feudais. É dicir, unha revolta de vasalos contra señores, pero tamén de pequenos e medios contra os grandes, o grande enemigo desa mobilización que abrangueu o conxunto da sociedade galega era esa oligarquía feudal que exercía o poder de facto en Galicia, pois dunha maneira violenta e agraviante. Entendo que responde entonces, por tanto, a unha crise xeral do feudalismo, pero que no caso de Galicia, pois que se ve intensificada por esa actitude que ti dicías agora, non? Violenta e codiciosa que tiñan os nobres galegos. Así foi, vamos, a crise do feudalismo nace, como é sabido, ao redor da data de 1348, da peste negra, que agravou no seu momento a crise do feudalismo en toda Europa, xa non parou ata finais do século XV. Entón produxo unha crise de ingresos señoriais, eso foi xeneral en toda Europa, en toda a península, pero que en Galicia coincide ou ten moito que ver con ese cambio de nobreza dunha vella a nova nobreza despois da Guerra Trastámara 1366-1369. A nova nobreza pois intenta recuperar un poder en Galicia que estaba, sempre estivo en mans dos señoríos eclesiásticos, a diferencia de outros lugares, e o fai dunha maneira violenta, porque esa violencia non solamente ía contra a xente común, senón que tivo como primeira víctima propiciatoria a propia Igrexa, tanto na súa dimensión monacal como na súa dimensión episcopal. Bueno, pois entonces eso, crisis de feudalismo, crisis de ingresos señoriales, resposta, digamos, de malfeitora por parte de esa nova nobleza. Que fixo que en definitiva de gota que fai como unha gota que fai rebosar un vaso que xa está abondo cheo pola presión señorial, e desata unha insurrección global que tivo un período relativamente breve, bueno, entre uns 30 anos ou así de preparación, porque hubo tamén moitas revoltas de tipo local, etcétera, que ían nesa misma dirección. Foi unha revolta da meirande parte da sociedade contra os señores da fortaleza, que estaban controladas por catro ou cinco ou seis ou sete grandes casas señoriais, que tamén retrata Vasco da Ponte no seu nobiliario. Podemos chamalo, por tanto, Carlos, unha revolución a que sucede en 1467? Eu utilizo indistintamente o término de gran revolta e de revolución. O término revolución foi acuñado na época das revolucións burguesas, digamos, a referencia é a Revolución Francesa no século XVIII, no? Polo tanto, ás veces falo tamén de gran revolta porque é moi difícil entender unha revolución triunfante, ademais a finais do século XV, por deficiencia historiográfica, e do pensamento historiográfico, que todavía non valora suficientemente esa transición que se dá entre a Edade Media e a Idade Moderna. Pero claro que foi unha revolución, a gran revolta irmandiña, porque durante 2 anos a xente logrou vivir sin señores. Decía Ruy Vázquez, un clérigo de coro da Catedral de Santiago que estaba en fin, redactando en galego a crónica de Santa María de Iria por encargo dun cónego da Catedral de Santiago, interpola un comentario sobre o que estaba a pasar e dice que Deus enviara a Santa Irmandade polo mal vivir dos cabaleiros que ficaron como viñeron ao mundo, desnudos, sin terras e sin vasalos. Por lo tanto, foi moi radical, é dicir, os señores das fortalezas, digamos, foron así mesmo expropiados polas irmandades en todas as jurisdiccións. Así, o poder irmandiño sustituiu as diferentes xurisdiccións señoriales que existían en Galicia, e en consecuencia deixáronse pagar, porque os vasalos abandonaron os seus señores durante 2 anos, as rentas señoriais. Eu a eso chamei nun artigo, xa artigos, vivir sin señores. Por lo tanto, sí que foi unha revolución que además foi posible porque se creou un novo poder que se extendía por toda Galicia, todas as diócesis, todas as comarcas e parroquias, unha rede inmensa de irmandades que foi quen de erguer un poder que en un momento dado actúa casi desde o principio prácticamente independente, o que hoxe diríamos en réximen de autogoberno, e o que daquela os contrarios de irmandad decían por eso, que era unha irmandade louca, porque pretendían gobernarse por sí mesmos. Falabas agora deses vasalos, como eran esas milicias irmandiñas? Por quen, falabas dos vasalos, pero por quen estaban compostas e cal era, pois digamos, a experiencia que podían ter na loita? Bueno, vamos a ver, o fenómeno das irmandades, falo ahora, o digo en castelán porque é un fenómeno típico da coroa de Castela, se inicia no século XIII, xa, en coxunturas, digamos, de inestabilidade política, por guerras, por sucesiones, etcétera, sobre todo nas cidades tiñan por costume solicitar ao rei a formación dunha irmandade, no? Para controlar o orden público. Bueno, no caso irmandiño se utilizou a irmandad xustamente para crear un novo orden, non? Porque os que tiñan que como tarefa, que eran os cabaleiros, garantir o orden público, pois eles mismos acusaban os irmandiños, os cabaleiros, de malfeitores. Por lo tanto, tuveron que erguer un poder. un poder propio e por tradición moi antiga, insisto, que comeza no século XIII, esas irmandades formaban unhas milicias normalmente urbanas, non? Pero a característica distintiva da revolta irmandiña e dos ensaios previos aos que fixen referencia é unha alianza campo-cidade inédita, que fai que se estenda o fenómeno irmandiño ao mundo rural. E o mundo rural no século XV era onde vivía a meirande parte da sociedade galega. E entonces as milicias nese caso se constitúen en toda Galicia e se organizan, no? Se organizan tres exércitos importantes no norte, no centro, no sur, que nun principio se crean para axudar mediante uns itinerarios que nalgún caso, sobre todo no caso do exército central alrededor de Santiago de Compostela, un itinerario que é ben coñecido, e ían por aquelas fortalezas máis difíciles de tomar, pois, en fin, axudar aos veciños a derrubala ou en algúns casos incluso a tomala por asalto. Claro, todo o mundo tiña armas na casa, non? Primeiro porque o réximen feudal obrigaba a prestar servicio militar cada quen ao seu señor, non? E segundo porque había unha inestabilidade social, política e de orden público de tal xeito pola anarquía nobiliar que decía unha testimuña do preito de Vera Fonseca que había que ir a cavar no monte con armas. E terceiro, porque as armas medievais, sobre todo da infantería, pois son armas neolíticas, é dicir, son espadas, coitelos, lanzas, ao mellor, nalgúns casos, algún casco, algunha cota de malla, etcétera. Todo o mundo tiña armas, iban con elas a traballar polo problema dos malfeitores e da guerra interseñorial, no? Que se estende, que era un feito generalizado, un feito bélico generalizado no conxunto de Galicia antes da revolta irmandiña. Por lo tanto, todo o mundo tiña armas e algúns sabían moi ben como manexalas. Os dirixentes desas milicias, bueno, obviamente que no conxunto de Galicia a maioría dos irmandiños eran, por razóns de tipo demográfico e sociolóxico, naturalmente campesiños, artesáns, mariñeiros pescadores, non? Logo, para as tarefas de tipo militar, que hai que diferenciar moi ben, por un lado as que son asaltos e rubas de fortalezas e por outro lado batallas no inicio e no final da revolta. Pois ben eran os propios alcaldes maiores das cidades ou das diócesis quenes se poñían ao frente, ben nomeaba uns capitáns irmandiños co fin, subordinados ao poder civil, co fin de dirixir os exércitos no caso das batallas contra outros exércitos señoriais, e aí son nomes coñecidos, Lanzós, Osorio, Diego de Lemos e outros menos coñecidos, pero unha parte da nobreza pequena e media que se une aos irmandiños e aporta, digamos, as súas capacidades profesionais, porque a milicia era a actividade profesional principal da nobreza nos diferentes niveis, aunque se dan a revolta irmandiña é o mundo ao revés, hai é coñecido o caso de un campesiño que é nomeado Bartolo de Freiría no val do río Ulla, vivía preto de Padrón, pois era capitán dun exército, máis dun exército con moi campesino, porque temos nese val do río Ulla pois varios alcaldes incluso de vilas que eran campesiños e que tamén participaban nese exército, que formaba parte do exército central que dirixía a Irmandade de Santiago. De Compostela, no? Por lo tanto, sí, se trata de unha sociedade armada, pero armada previamente á revolta. Donde había un ferreiro había a posibilidade de ter espadas e de ter coitelos e de ter lanzas e de ter en fin, hacer ferramentas que ás veces servían para traballar e servían para ir á guerra. Tiñan, Carlos, algún berro de combate? Non sei se que tiñan algún, escóitase moito isto de que agora se escoita tamén, o de lume, pero non sei se... O único berro de combate que está documentado, porque xa sabes que a revolta irmandiña é un feito histórico moi importante, está cheo de engadidos míticos ao longo entre o século XIX e hoxe en día, no? Entón, o único berro que está de combate que está documentado é Viva el Rei, que aparece en varios lugares de Galicia no momento de asaltar a fortaleza. Claro, o rei para as tropas irmandiñas populares era un rei justicieiro, que non eles nin por non saber nin sabían o nome do rei naquel momento en lexítimo na coroa de Castela, que era Enrique IV. Pero bueno, tiñan unha relación un pouco complexa, pero tamén imaginaria coa monarquía, no sentido de que para eles un rei tiña que estar ao frente das causas xustas, e a súa era unha causa xusta. Acusaban aos cabaleiros do reino de Galicia de malfeitores, así, no seu conxunto. É unha crítica a toda unha clase social que é a clase social dirixente, e tiñan dúas cartas que esgrimían nas súas asambleas, etcétera. Unha de Enrique IV, dando permiso para extender a irmandade que xa existía en Castela e León a Galicia, e outra Enrique IV, 6 de xullo de 1467, dando por bos os derrubamentos que se fixeran de fortalezas en Galicia por parte da Irmandade e pedindo aos alcaldes que estaban ao frente de algunhas fortalezas que naquel intre aínda se resistían a que se entregaran á Santa Irmandade, sabendo que a Santa Irmandade fortaleza que collía, fortaleza que derribaba, porque entendía que eran niños de malfeitores. Uh -huh. É certo que a actual coñecemos, non así, con actual nomeamento de Xunta de Galicia, vén daquela Xunta de Irmandades do Reino de Galicia? Pois sí, o nome oficial do órgano máximo do movimento irmandiño. O irmandiño é un término que nace na época de Irmandade da Fala, sabes? É un diminutivo afectivo que tuvo moito éxito e eu, os investigadores tamén o empregamos, porque hoxe en día é a maneira en que se coñece o que naquel tempo se decía xente da Santa Irmandade do Reino de Galicia, non? Algunhas veces aparece o término bastantes, de irmáns, que era moi típico entre as irmandades non solamente en Galicia, senón tamén na Coroa de Castela. Pasa que en Galicia, como é unha irmandade de revolta, pois tiña moitísima máis forza, no? Entonces, o órgano máxico se llama así, Xunta Xeral das Irmandades do Reino de Galicia. E a primeira xuntanza se celebra entre marzo e abril de 1467 en Melide, porque era o centro xeográfico, a xunta de Melide. E eu teño documentado catro máis, unha en Santiago, outra en Betanzos, outra en Ourense e outra en Lugo. Eu iba un pouco tamén por diócesis, non? E entón, nese sentido, bueno, pois alí decidían todo, non? Non se trataba dun órgano puramente administrativo, senón que concentraba no ámbito de Galicia todas as funcións típicas dun estado, non? Como é a facendística, é dicir, bueno, desaparecen en grande medida, non porque se proclamara, sino porque a xente deixou de pagar e prestar servicios aos seus señores, non? Entón o que quedaba é o tributo á Santa Irmandade, o imposto da Santa Irmandade, que non debe ser alá moita cousa, porque digamos que o aporte, sobre todo militar, era máis ben voluntario, non? E masivo, pero vamos, había un sistema de cuadrilleros, en fin, de uns cadros mínimos que estaba extendido por toda Galicia. Cando se elixían alcaldes, diputados, tamén se elixían cuadrilleros, que, bueno, pois tamén debían de estar a tempo completo e algunha retribución deberían de recibir, ademais de moitas outras cousas, como pode ser pagar a manutención cando o exército se movía, e outros moitos gastos. Entón, a Xunta Xeral do Reino de Galicia pois encárgase da facenda, encárgase do exército, das milicias, encárgase sobre todo de administrar a xustiza, porque é a parte máis importante do poder na época medieval, a administración da xustiza. E eso se facía a nivel local, a nivel diocesano, que é o nivel, hoxe diríamos, provincial, da estrutura irmandiña, e logo a nivel superior na Xunta Xeneral, que era como unha asamblea pola xente que participaba e pola duración, que podía durar pois semanas. E aí impartían xustiza, había notarios, e os alcaldes dirixían os tribunais, tomaban decisións de tipo xudicial, tanto a nivel local como logo da Xunta de Galicia. Aí, pois como pasa sempre, ían, pois, porque hai peticións de mosteiros sobre que isto e aquilo outro, e que se decidían na Xunta Xeral. Entón, eu intentei nun artigo que é as orixes medievais da Xunta de Galicia que se tuvera en conta esto. Sin embargo, non é así. O antecedente máis antigo da Xunta, que é a denominación que se escolleu para o órgano de autogoberno cos estatutos de autonomía, non solamente aquí, tamén en Extremadura, tamén en Andalucía, tamén en Asturias, pois eso son as xuntas das, eu vou dicir en español, as hermandades, que é un fenómeno xeneral. En Galicia tuvo un carácter revolucionario, pero en outros lugares tamén existiron. E nada, se considera que nacen a xunta pois, cos reis católicos, como tantas cousas que teñen que ver coa modernidade, cando realmente nace cos irmandiños e con unhas raíces populares que non terá logo, que perderá a xunta do antigo réximen, porque unha dos aspectos positivos que tuvo a revolta irmandiña para Galicia, que a partir desta experiencia pois se establece un réximen político no que existían xuntas durante a época moderna, pero digamos cunha función mínima, non de goberno, administrativa, algo de hacer solicitudes ou recibir ao Estado, ou simplemente organizar o pago dos impostos que correspondían ao Estado. Nada con isto que estamos a falar das xuntas revolucionarias das irmandades do século XV, non? Entonces, pois outros países nese sentido pois buscan a súa orixen, como en Francia na Revolución Francesa. Aquí de moitas das institucións modernas a orixe hai que buscala na revolta irmandiña. Eu defendo que a modernidade en Galicia non comeza en 1480, cando os reis católicos envían a poñer orden na nobreza levantista. que tiñamos aquí en Galicia, a Cuña e Chinchiña, non? Senón que nace en 1467, xustamente. O exemplo irmandiño foi seguido despois polos enviados dos Reis Católicos, pero claro, con unhas características moi distintas de que iba de arriba abaixo, mentras o movimento irmandiño nace de embaixo arriba, e polo tanto é a única revolución que hubo ao longo da historia de Galicia triunfante, porque durar no poder 15 anos nese contexto, pois realmente é un verdadeiro triunfo e deixou unha pegada pois durante os séculos, eu diría hasta o día de hoxe. E que relación ves bueno, pois entre a revolta irmandiña e outras revoltas do campesinado en Europa? En que se parecen, en que atopas diferencias? Mira, eu defendo con argumentos de que a revolta irmandiña é a revolta europea máis importante, porque creou un poder de autogoberno que durou 2 anos e tomou unhas medidas antifeudais que no resto de Europa costou anos conseguir, no? Bueno, moitas das cousas que se conseguiron en Galicia no bienio irmandiño, pois se conseguiron en Francia na Revolución Francesa, o cual quer decir que a Revolución Irmandiña pois é precoz na súa é bastante precoz na súa execución histórica. Por exemplo, podemos comparala coa revolta dos payeses de remensa en Cataluña, que máis ou menos é durante os mesmos anos, pero bueno, en Cataluña se opoñían á refeudalización que houbo, que aquí foi pola vía das malfeitorías en Galicia e alí foi pola vía de volver ao réximen de servidume. Entonces lograron que Fernando el Católico se sentara nunha mesa cos nobres por un lado, cos payeses de remesa no outro lado, que estaban en situación de rebeldía, de rebeldía armada tamén, no? E na sentencia de Guadalupe se acordou acabar con todos os malos usos, no? Pero aí quedou a cousa. Non crearon un poder autónomo, menos derribaron fortalezas e menos deixaron de pagar as rentas señoriais. Foi moito máis moderado e un movimento exitoso tamén, pero non é comparable coa gran revolta dos irmandiños de Galicia. Tamén se pode facer a comparativa coa revolta dos comuneiros e das hermanías de Valencia, os comuneiros de Castela e das... Esas veces é unha pregunta que me fan, non? Pero a diferencia neste caso é moi clara, non? Porque as comunidades de Castela e as hermanías de Valencia van dirixidas principalmente contra o Estado, contra Carlos V, non? E mentras que as revoltas en xeral na Europa medieval no século XIV e no século XV van dirixidas contra os señores feudais, non? E esa é unha diferencia moi grande entre irmandiños e comuneiros, aínda que o tempo que hai entre unha e outra é escaso, é uns medio século nada máis, pero ven a indicarnos en suma que o cambio, o tránsito entre o século XV e o século XVI é algo máis que un tránsito cronolóxico e algo máis profundo pois que un tema político de formación de estados ou cultural, o renacemento, todo eso, senón que é un cambio de fondo, non? É un cambio radical, o cual explica que en Galicia houbera unha revolución nesa época, o que se necesitaba un cambio vertical, non solamente o que a historiografía nos ven contando de que, bueno, pois o renacemento italiano, o estado moderno, o humanismo inmediatamente despois non, é que ademais hai un cambio social e político importante, que no caso de Galicia foi máis puro e máis nítido que noutros lugares da Península Ibérica e que noutros lugares de Europa. Pois moitísimas grazas, Carlos, porque creo que hoxe nos achegamos moito e moi ben, ademais, ás revoltas irmandiñas, grazas, bueno, a todo o que nos contaches neste tempo en Bailando con Reis e Raíñas. Un placer a conversa contigo. Gracias a ti. Hoxe nas nosas crónicas do antigo reino de Galicia, falando das revoltas irmandiñas, é inevitable na actualidade non falar de tres castelos galegos: Pambre, Moeche e Vimianzo. Por diferentes motivos. No caso do castelo de Pambre, porque este foi un castelo que as revoltas non derrubaron. Cando os irmandiños levantáronse pois contra a nobreza galega alá polo 1467, o castelo era propiedade de Sancho Sánchez de Ulloa, neto do seu construtor, de Gonzalo Ozores de Ulloa. Pois parece que foi Sancho quen houbo de afrontar a rebelión irmandiña tras a histórica reunión de Melide, na que os rebeldes pois exixiron que se lles entregase de inmediato o castelo. Tras esta petición, Sancho, tremendo pola súa vida, pois puso pés en polvorosa, abandonou a fortaleza sen saber ademais que con ese xesto pois ía salvar o castelo do asalto, pois os irmandiños pois respetaron o castelo, que foi pasando a ser propiedade pois dos sucesivos herdeiros da familia Ulloa. Para achegarse á historia desta construcción, pois nada mellor que, mira, ler O Castelo de Pambre, que é unha obra de 1895 do autor compostelán Antonio López Ferreiro, onde se narran pois acontecementos históricos acaecidos nas terras de Ulloa na segunda metade do século XVI, pois alternando unha historia de amor cos conflitos entre a Casa de Ulloa e outros nobres partidarios da Casa de Trastámara. E logo temos dous castelos, como o de Moeche e o de Vimianzo, pois que contan coas súas festas rememorativas do asalto irmandiño que se van celebrando cada verán. O de Moeche, por exemplo, atópase moi preto de Ferrol e unha das grandes curiosidades deste castelo é a súa localización, xa que se trata dunha construcción situada nun val, algo bastante atípico, non?, no que se refire a fortificacións que normalmente, como están pra administración e pra defensa, normalmente estaban construídas en elevacións, non? Outro dos grandes atractivos deste fortín é que cando entras no castelo de Moeche é como entrar en dous castelos á vez. Isto débese a que no século XIV levantouse un primeiro castelo que foi destruído nas revoltas irmandiñas de 1467 e no 1469, unha vez que os irmandiños pois deixan as armas, foron utilizados como man de obra escrava para levantar de novo a fortificación. Por tanto, actualmente é visitable o segundo castelo, que aínda conserva restos da estrutura da primeira fortaleza. Ademais tamén tes alí pois un centro de interpretación das revoltas irmandiñas que ofrece unha colección permanente e un servizo de visitas guiadas. O castelo de Moeche leva aberto ao público desde o ano 2006 e durante estes anos pois converteuse nun importante espazo cultural e turístico e cada ano no mes de agosto acolle ese festival irmandiño no que se conmemora o asalto ao castelo durante as revoltas, non? Os veciños de Moeche pois celebran xa desde hai 43 anos este festival irmandiño con todo o acto principal e a recreación do asalto ao castelo cunha procesión de carácter pagán con fachos acesos ao berro de lume, que se supón que era o que gritaban os irmandiños no momento da destrucción dos castelos, aínda que xa nos explicou Carlos Barros que iso pois non era tan así. E por último, pois temos tamén o Castelo de Vimianzo, que tamén ten unha singular festa que se celebra o primeiro sábado de xullo desde hai máis de dúas décadas. O asalto deste castelo pois ofrece tamén un amplo abano de personaxes e de situacións que de algún xeito pois simbolizan as inxustizas do mundo moderno, non? E mostran ademais aos problemas do mundo actual. A representación adoita realizarse aquí, neste castelo de Vimianzo, en chave de humor, surrealismo e de retranca. E conta sempre pois coa participación activa do público. Algúns irmandiños sí, foron asesinados, aforcados, non?, en Carballos, como fixo cos rebeldes Pardo de Cela. A maior parte deles, sen embargo, foron obrigados a reconstruir as fortalezas traballando durante anos na súa edificación. Así foi reconstruído precisamente o castelo de Vimianzo e así é como coñecemos hoxe. O castelo de Vimianzo que foi reconstruído a finais do século XV sobre unha fortaleza máis antiga que era pois do século XII ou XIII. Conta este castelo cunha lenda, a lenda do aforcado. Pero mira, iso xa é mellor que vaiades visitalo e que vola conten alí con detalle. Pois así rematamos un novo capítulo de Bailando con Reis e Raíñas. Hoxe fomos de revolta, guerreando polos nosos castelos, como dicían as irmandiñas, as mozas son guerreiras. Se queredes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía.